en dirección ao... A chegar na máis. Que entre un coche por aí abaixo, polo menos. Nada máis. Ai, bueno, pero moito entra, porque despois... Pero que ten que entrar un coche hasta para baixo deste arco. E despois, a altura da primeira laranxeira ou a merda que seña iso, tiramos dirección ao fibra. Dirección ao fibra aquí debaixo. Claro, a esta altura, sí, en dirección ao fibra, xa non sigue cara ao Castilleiro, vai cara ao fibra, mira, aquí cara ao fibra. E queda todos os árboles aí. E xa está. Pero tens que decir, ti, poñer así no ejemplar, E ti tes, ou poño esas. pero que está. Ai, aquela, sí. É que dixo que as puxeron. Que poñeras, ti que marcaras, e que deixes o que ti. Eu dixo así, eu non vou ver. Bueno, pois xa está. Pero marcamos as masti, 3 estacas desas, con machado, poñémolas ali e xa está. Xa non está grabando, xa non está grabando. Apertas. Manda, Fran, e Lucía aquí non manda nada. Will you go?